Entón, a primeira, pois se pronuncio ben, Daria Shornikova, perfecto, que por apelido é rusa, é de San Petersburgo, é traductora do galego ruso, apenas leva 3 anos estudando galego e ela non vive aquí. Ela non é unha persoa que vive uns meses en calquera punto de Galicia, ni viveu aquí durante anos, ela vive en San Petersburgo, de Rusia. Non lle pagamos a viaxe, non está aquí porque a transfiramos directamente. De feito, está pronto para marchar outra vez. Pero é unha experiencia neofalante diferente a que podamos ter outras persoas. É a experiencia de unha persoa que ten como base unha lingua como o ruso e aprende o galego. Pois a ver se nos explica entón porque escolleu o galego, cales son as súas experiencias e o que opina sobre o galego. Boas tardes. Pois a miña historia, na verdade, non é típica para todos vós, porque o meu empeza unha lingua que non ten nada que ver co grupo románico e eu estou mirando toda esta historia dende fora, non como vos, non vivo dende que teño un ano, 2 anos. Empecé co galego fai 3 anos, é verdade, porque fixen unha licenciatura en románicas, non hispánicas, basicamente. Toda a historia, todo o vínculo que teño con Galicia é unha secuencia destas cualidades. Porque un día na facultade me colocou unha colega e dixome: onde fomos a unha clase de galego? Bueno, unha clase de galego. Eu sabía que galego era parte da Península Ibérica, da cultura do país que estou estudando, e pensei, bueno, a ver que é iso, se podo ir, sí, podes ir tamén. Entón, fixen un par de meses de galego, unha hora a semana, era rarísimo, porque quedábamos máis como colegas que como profesores e estudantes. E era iso, un presente, un par de frases, algún vocabulario e tal. E a pasar 2 meses, outra vez colleronme polo coba e dixeron: é unha beca, queres ir a Santiago? Pois vale, por que non? Se me dan cartos para marchar e pasar un verán fora, por que non? Porque eu entón non tiña ni idea. Pois Galicia, Atlántico, aí no norte de España, vamos a ver. Eu levo estudando castelán desde os 7 anos, porque comecei no instituto, pero a miña primeira viaxe foi cando tiña, non sei, 17, 19, fomos unha Madrid na semana turística, así que a miña visión de España non é esta, para nada. Pasei xa 4 meses aquí, separados, un tempo en Cataluña, así que miro dende arriba e unha perspectiva bastante peculiar. Cheguei aquí e comecei con este curso de Instituto da Lingua Galega que está en Compostela. O ano seguinte, xa con unha capacidade de falar con máis soltura, empecé con unha grabación de vídeos e isto resultou a ser un pequeno documental que está na rede que fala de galego do país, que o fala da miña experiencia, que se chama Xanela. E agora estou con outra bolsa de Centro Piñeiro e isto é unha investigación que será a base de unha miña tese de máster en Rusia, que é un máster de traducción. Bueno, a historia para mí é moi sinxela. Bueno, se descartamos que son rusa é bastante común. Así, pois, máis ou menos sinxelado.